Espazo nas escolas regresa por terceiro ano aos centros de ensino da Pobra do Caramiñal. A comunidade educativa contará cunha psicóloga para traballar e dar ferramentas a familias, aos alumnos e aos profesionais. O Concello da Pobra do Caramiñal pon en marcha por terceiro curso seguido o servizo Espazo nas escolas, no que colabora a Asociación Socioeducativa Antonio Gandoi. Esta iniciativa é unha ferramenta de prevención, de acompañamento e de intervención pensada para todos os centros educativos da localidade, dende infantil ata secundaria. O Concello, a Concellaría de Servicios Sociais, pon a disposición de toda a comunidade educativa un psicólogo para que traballe nos diferentes centros que hai no noso Concello e así responder a unha necesidade que a nós nos comunicaron de sempre. Non só o profesorado, non só as direccións, sino que tamén os pais nos decían que nos momentos que estamos vivindo e ás veces para evitar situacións complexas era necesario traballar de maneira colectiva con talleres de prevención, pero que tamén era fundamental traballar a nivel individual. Unha psicóloga estará unha vez á semana en cada centro educativo pobrense para atender ás necesidades dos alumnos, previndo e dando ferramentas tamén ás familias. Un programa moi polivalente porque se pode traballar de maneira colectiva, como pode ser con toda unha aula, ou tamén se pode traballar a nivel individual. É un espazo de asesoramento e orientación e intervención familiar dirixido a todas as familias que teñan os seus nenos e nenas escolarizados en calquera dos centros públicos do Concello da Pobla de Caramiñal. Estamos falando dende infantil ata secundaria. É certo que hai 2 anos comenzamos solo na área de infantil, pero decidimos que este servicio había que ampliálo tamén ás familias con nenos e nenas que están en primaria e tamén en secundaria. En secundaria comezouse a traballar no pasado curso e no que vai do presente ano lectivo está a ter unha gran acollida. En infantil e en primaria, sobre todo, facemos traballo de prevención na aula, cos nenos e cas nenas. Pero sí é certo que queremos darlle un impulso, vale? Porque é verdad que nesta etapa a mellor non nos encontramos con problemas concretos nos nenos e nenas, pero que sí, ao mellor, as familias necesitan un apoio, un acompañamento no proceso educativo, os nenos van medrando, van madurando, se van enfrentando a cambios, que ao mellor non o saben enfocar dunha maneira non correcta, pero podíamoslo enfocar moitísimo mellor. En secundaria, generalmente, as intervencións xa son co alumnado, inda que tamén traballamos coa familia, porque xa detectamos problemas máis de tipo clínico, por chamalo así. No pasado ano fixeron uso desta prestación 110 familias. Para poder acceder ao servizo, pódese facer de diferentes formas. Una vez que los padres ya están viendo que hay unos servicios de los que pueden echar mano, pues es interesantísimo que los puedan utilizar. Pero claro, para eso tenemos que tener una comunicación de que no solo ellos se publiciten, sino que nosotros podamos ponernos en contacto con las familias para difundir este programa y que así las familias puedan solicitarlo. Porque estamos seguros de que con una publicidad adecuada el número de casos que pueden atender va a ser muy superior. Nosotros, por nuestra parte, a partir de ahora, lo que vamos a hacer es, a través de Avalar, vamos a informar a los padres, lo vamos a publicar también en la página web. As familias tamén poden acceder a este servizo a través do propio equipo directivo de cada centro e tamén a través dos servizos sociais.